baixamos, risa, acento, las emoción. Entra aquí feliz para xantar, cando teñas fame de verdad. Danche pratos combinados sen igual, con receita moi secreta e singular. Danche pratos combinados pra soñar, dos baldrocas que pasan por este bar. O tren que me leva pola beira do Miño me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Chou, choco, chou, choco, chou, choco, chou, chou, chou. Ala, vai o quinto. Miro, como sigas rompendo pratos, vou ter que darche no cu. Pois outro día ben que aplaudías a un furabolos que os rompía a pares. Era un campeonato de tiro ao prato, un deporte. Iso é o que fago, eu tiro o prato. Non me marees, anda, que estou moi ocupada coas empanadas. Claro, se fai un pin-pin calquera é un deporte, se fago eu non ten mérito. Bos días. Hola. Un cortado, Pereira. Se che gusta o café cortado, vai che gustar este leite que teño. Fai xogo co café. Non será leite cortado. Mira este lambirón como coñezo que bo. Non me vellas contrapalladas, Pereira. Que pouca coherencia hai polo mundo. Pois, ese cheirillo que ven da cociña, que? Va, cousas do limpia. Levo toda a mañá metida aí. Pero se queres algo rico, eu acabo de facer un biscoito boísimo. Biscoito. Que me apetece. Velle un cacho. Moi ben, King Kong. É un biscoito borracho. Xa verás. Proba. Sen medo, que o mundo dos valentes. Isto leva vinagre ou algo peor. Miro, isto non é un biscoito borracho. Como que non, Valdreu? Fixo o domingo chegar da boda dunha prima e traía unha chea de campeonato. Exactamente. Xefe, no biscoito borracho, o licor hai que botar a masa, non o cociñeiro. Que parvada é esa? Que maneira de estragar o coñá? Ti si que tes estragado o cerebro. Pois se queres podes dicir iso de isto é un escándalo, Pereira, e marchar correndo, panarras. Xo dixeches ti. Vai por aí, masoquista, que non sei para que volves. Vou recoller isto antes de que nos denuncie alguén. Pois se denuncian, que denuncien. Total, as multas pagas o dono. O dono é vostede, xefe. Ai, sí. E levo todos estes anos cunha estrategia comercial equivocada. Un vasiño de auga, miro. Sí, señor, aquí chegou o Nasis. E non queres nada para acompañar. Agora que o dis, algo cheira que dá gusto, Notáchelo, é que hoxe botei colonia. Un día é un día. Non era colonia, era o desinfectante do váter. Este cheiriño gusta a todos, verdade, Tutiño? Aparta de aí. Ese recendo sae da cociña, é empanada, non? Se queres empanada, eu fagoche unha riquísima. A empanada non se fai con cacahuetes, miro. A xente ten pouca imaginación. En realidade non hai por que botarlle os cacahuetes enteiros. Ah, non? Non, con botarlle as cascas abonda. Así queda máis crocante. Por hoxe xa oín todas as barbaridades que podo aturar nun día, Mañá volvo e acabas de contarme esa receita. Hasta logo, miriño. Pixiñas. Nora boa, xefe. Entraron 2 clientes no bar e espantounos os 2. Un éxito, Pois está inspirado. Muller, un fai o que pode. Cuidado, cuidado que queiman. Que boa pinta teñen, Olimpia. Xa poden ter. Levo na cociña desde as 7 da mañá. Non paga a pena matarse polos clientes. Esas pailáns non teñen gusto nin nada. Esta vez non son pros clientes. Non, valas comer ti soa. Mira que logo tes gas. Non diga parvada, xefe. Eu digo pro seu ben, la verca, porque logo queixase de que non a sacan a bailar nas verbenas. E non son para min, zoupón. Non, entón, Voume presentar o concurso de empanadas. concurso. Que concurso? O que organiza Alimentación López. O ano pasado gañou no súa nai. E para mandar as empanadas por correo a ese tal López? Non, burricán. Fixen unha de carne, unha de vieiras, unha de bacallau e outra de bonito. A ver cal vos gusta máis e así escoller a que vou facer no concurso. Preciso unha crítica seria, así que... Pensaches en min, claro. Muller, se é para facerche un favor. As mans quietas paradas. Pensei en pedirlles opinión a persoas con sentidiño. Persoas con sentidiño. Neste bar xa non podemos caer máis baixo.
Marcho voando, por aí reclaman os meus coñecementos. Un caso importante? Digamos que é un asunto ao que estou desexando meterlle o dente. Debe de ser ben importante para ires tan guapo. Ui, que gravata máis bonita. E a camisa? Pois puse nas centos de veces. De paso que baixas podes... Imposible, xa vou tarde. Non pode ser. Pasou algo, papá? O reloxo, faltame o reloxo. Tiñalo posto mentres almorzabas. Non sei que iríame. Precisamente agora que teño presa vou e perdo o reloxo. Pois marchas en el, se caeu por aquí xa aparecerá. Non podo sair á rúa sen reloxo. Síntome como se foses en zapatos. Mira na cociña, Roy. Queres que cho atopeu, papá? Ti és máis despistada que a min. Non o verías, aínda que o tiveses diante dos fuciños. Tarán! Onde estaba? Aquí. Aquí onde? Aquí. Non importa. Preparade ben eses exames, E non perdas nada máis, Piches, Roy, a que é flipante. Atopar un reloxo non ten tanto mérito, Fun eu, aproveitei para quitarllo mentres lle amañaba a gravata. E iso para que? Para facer prácticas, unha nova faceta na miña carreira artística. Roubar reloxos non é un arte, é un delito. Iso sí, moitos espectadores preferirían que lle roubases o reloxo antes que ver esas obras de teatro que fas. Queres calar, pelouro? Estoume preparando para actuar como ilusionista. Ilusionismo. A túa carreira ideal. De veras? Sí, hai que ser ben ilusa para querer vivir de sacar coellos dunha chistera. Xa rirás menos cando aprenda a facer desaparecer piollos. O aspecto é delicioso, desde logo. Paciencia, Pedro. Ainda falta o segundo experto. Experto, será un morto de fame. Non vou rir nin nada cando vexa. Bos días a todos. Hola. Chega no mellor momento, padre. Imos rir de carallo. Sí. Sí, Olimpia chamou a un parviño para que proba as súas empanadas. Será un papaxoubas, un sarabullo deses mal alimentado que cando ve unha empanada din: "Oh, que gran experiencia sensorial!" E poñen o palo no pescozo para papar canto antes. Pois entón será cousa de papar canto antes. E vostede, traidor. Ala, vayan sentando. Podemos comezar? Claro, necesito unha opinión sincera. Primeiro, haberá que documentarse a fondo. O importante é que falen con toda a liberdade. Aí sí, pois vou falar. Es unha lercha, unha bruxa e unha escolopendra. E ese mandil é o máis feo que vi na miña vida. Xefe, Olimpia referíase a falar das empanadas. Anda, Miro, probas ti tamén. Sí, mentres come polo menos está calado. Primeiro, a de carne. Olimpia, esta empanada pode causarche problemas. Sí, vostede cree. Seguro, algo tan delicioso ten que ser pecado á forza. Como todo bo... E digo che que coñezo ben os curas. Non, quero dicir... Coma tranquilo. Pero leva carne de verdade. Pois claro. Así non ten ningún mérito. O bonito é facelas con cartón das caixas e ver as caras que pon a xente. Foi capaz de facer algo así? Claro. Non, muller, nunca. Vai, a casa nunca. E que nota lle poñemos logo? Sobresaliente, non cree, padre? Non sei, eu xa estou ca de Vieiras. Como as prefiren? Un pouco máis gordas ou un pouco máis finas? Mais vale que sobre que falte. Se non hai onde agarrar. Olimpia, refírese á masa das empanadas. Eu tamén. Iso espero. Olimpia, esta de Vieiras é unha obra de arte. A pinta é insuperable. E como prefiren as vieiras, enteiras ou en cachos? Eu prefiro as enteiras. Iso mellor enteiras. Así aproveitanse tamén as cunchas. As cunchas non se lle botan langrán. Non o diga como se a cuncha non tivese vitaminas. E agora, a de bonito. Que lle parece, padre? Pois mira, seguro que as hai mellores, pero non neste mundo. O que non as hai é máis baratas, reverencio. Miro, o padre está facéndome un favor. Non, se ainda lle vou ter que dar as gracias por beber de violín. Xa que falas de beber, sírveme unha copiña. E por último, a de bacallau. Ai, non sei se poderei. Por mí non se preocupe, xa me fará o favor outro día. Tela diante, non probala ten que ser delito contra o Código Penal. 6 anos e un día polo menos, padre. Ai... Miña. Oye. Riquísima.
Se houvese esta empanada no paraíso, seguro que Adán e Eva non comían o que non debían. E como prefiren, con moitas ou poucas pasas? Muller, iso nin se pregunta. Claro, o que hai que preguntar é a canto está o kilo de pasas. Pois en Arzúa botamos un pouco de pimento picante. Ah, iso teño que probalo. E o que eu digo non apuntas a carranchas. O que vostede di é difícil de esquecer, xefe. Non fai falta apuntalo. Moi graciosa a tarántula. E agora a decisión final. Cal preparo no concurso? A de bacallau está rica, pero a de vieiras. Claro que a de bonito é inmellorable. Eu para o concurso levaría a de carne. Non, a de bacallau. Pero que di, padre? A de carne gañaría seguro. Pero que dis, home, a de bacallau é moito mellor. Si A estás... de Señores, un pouco de orde. Chameinos para que escollesen unha soa. Pois como a situación é de empate... Terei que decidir eu. Non, haberá que facer outra rolda. Vostede descanse, que xa me ocupo eu deste traballo tan duro. Non te preocupes, miriño, que eu sempre sigo o exemplo de Santo Isidoro cando dicía sacrificium maximum sacerdotalis empanatorum est. Seguro que Santo Isidoro dicía iso, padre? Claro que sí, muller, o que pasa que o libro está esgotado. Eu tamén, cando teño que facer un favor, fago. Non me gusta deixar as cousas a medias. Mónica, pon unha cervexa. Sen alcohol, claro. Marchando. Esa que estaba aí facendo vago en vez de estudar era a miña filla, non si? Pois sí. Mira se estarán boas as empanadas, que non penso enfadarme con ela. Por min, non deixes de botarlle as reprimendas, se queres. Vai, veña. Probemos outra vez a de bonito, padre. Aquí tes a cervexa e un cacho da mellor empanada do mundo. Ah, moi ben. E de que? De bonito. De bonito. Graciñas, Mónica. Ti si que és unha amiga. Quería botarlle unha perna de Brad Pitt, pero como non se deixou, é de bonito de Burela. Que parva. Mónica, acabo de tomar unha decisión moi importante sobre o meu futuro. Unha decisión moi madura. Vas de centrar un pouquiño nos libros para variar? Non, muller madura, pero non tanto. Estou preparando un espectáculo de maxia para representar en bares e teatros pequenos. Ajá. E ti sabes facer maxia? Oh, levo toda a semana practicando. Xa sei sacarlle o reloxo a alguén sen que se decate. Pero ese truco está moi visto, Pauliña. Ningún neno picaría cun truco tan bello. Todo mundo se decata cando lle quitas o reloxo. Tes razón, ese truco xa non funciona. Claro que non. Xa non hai xente tan inocente no mundo. E non haberá un pouco de empanada para min? Eu en canto dá unha teño unha fame que... Pero aínda non é unha, tutiño, son as... Oh, é o meu reloxo. Onde vai? Voilà! Oh, que me dicías? Vale, pilláchesme. Pero isto non abonda para ser unha ilusionista medianamente boa. Certo. E se lle engadimos isto? O meu móvil. E con isto? Xa son medianamente boa. E as chaves, pero non me decantei de nada. Serás mangante. Volvo ao traballo antes de que me deixes en roupa interior. Oes, Paula, avisa teu pai de que xa chegou o fascículo de abogados no cine, Olimpia pediulle a Pedro Barreiro que probase as súas empanadas. E non está para máis nada. E xa se están catando. E non avisades, traidoras. Tela revista de saúde, Tito. Sinto moito, Mariana. Agora teño un asunto urxente. É iso? Olimpia estáse preparando para o concurso de empanadas e necesita catadores expertos. Expertos e ben informados. E quen mellor informado que un quiosqueiro, Pois a opinión dunha farmacéutica sempre é ben interesante, non? Todos para dentro. Olimpia, trae os reforzos. Ah, estupendo, porque estes expertos non acaban de decidirse. Non, eu xa o teño claro. Ah, sí? E que decidiu? Decidín non parar ata acabar con todas. Cal recomenda, abogado? Calquera. Todas están buísimas. O importante da empanada é a man da cociñeira. A man pode estar ben, pero se a rete da cociñeira ten máis alimento. Se queredes eu podo... Miro, é un xeito de falar. Deixa que as proben tranquilos, Miro. Non queres que eu fale das miñas receitas? Tes medo, Lurpia? Efectivamente, medo de que se intoxiquen, como os turistas da semana pasada. Tutiño, ti xa sabes que eu as fago con ingredientes naturais. Dixeches que che trouxeran moitos recordos. Sí, acordouse da nai que te... Che, non nos desconcentres, miriño. Este é un traballo de moita precisión. Sí, un rifle de precisión era o que necesitaba eu. Traidores. Mariana, non escoites estes pailarocos. Unha farmacéutica como a ti saberá poñer as miñas empanadas no lugar que lles corresponde. Sí, no almacén de produtos perigosos, xunto ao arsénico. Moi bonito. Xa viredes suplicarme. Miriño, fainos unha das túas empanadas. Miriño, escolle ti empanada, por favor.
Eu estou entre a de Bonito e a de Vieiras. Sí, ese puntiño de cebola e perixil... Me cago no mundo. Olimpia, a ti pareceche ben que estes pastráns collen unha chea mentre eu trato de que aprendan algo? A verdade non. Menos mal. Oír tanta parvada xunta pode cortarlle a digestión a calquera. Por que non vas facerme a compra e deixas de molestar, eh? Anda, toma. E non teñas presa en volver. Acompáñote, Miriño. Eu tamén teño que facer recados. E non chegou a ningunha conclusión? Cheguei, sí, cheguei. Que habería que facer esta reunión todos os días. Isto é unha injustiza. Un talento da cociña como a min tratado como un trapo vello. Non fales así dos trapos, que son moi útiles. Pero isto non vai quedar así, non, señor. Adeus, mártir dos fogóns. Padre, apetecelle probar a faxa dos naipes? Ui, vas ter que practicar moito para xogar comigo ao póker, Pauliña. Nada de póker, home. Fálolle dun truco de maxia. Ah, veña, xe rapidiño. A ver. Esta baralla é normal, non si? Iso parece. Vale. Pois agora collo esta carta e poño de primeira. E agora atenda. Que este naipe dan baldrocas se converta no as de copas. Sí, muller, sí. ¡Tachán! Anda, o as de copas. É maxia, padre, xa llo dixen. Ah, está ben, pero tampouco é para tanto. Ai non, e se o fago outra vez? E outra? E outra? Bravo! Ah, pero xa collín o truco. Cambiache la baralla antes, non si? Se non se fía, agora a maxia vaina facer vostede. Tome estas cartas. Que son? Pois, 3 reis. Vale, déalles a volta. E agora repita comigo. Os reis van a Tucumán e eu teño 3 ases na man. Os reis van a Tucumán e eu teño 3 ases na man. E agora que? Nada, déalles a volta. Como fixeches? Se non tocache las cartas. Alucinante, eh? É tanto, é como un milagre, pero de verdade. Non, quero dicir que... Cando queira fago outra demostración. Muller, pois agora que o dice, e xa que podes cambiar as cartas, non podías facer algo coa miña cartilla do banco? Non sei, algo sinxelo, poñerlle 3, 4 ceros. De momento só fago maxia. Os milagres teños que seguir pedindo a Santa Rita. Sí, muller, sí. Pero que pasa, padre? Anda mal de cartos? Non, mulleriña, non, nada importante. Un pequeno problema. Ou non tan pequeno. En fin, ata logo. Chao. E sorte. Sí, señor, xa está. Un furado novo no cinto que me vai vir moi ben. Hola, Santos. Que faz co ventilador posto? Que vou facer, Peláez? Relaxarme un pouco. Como te vexa Gutiérrez co que consomo chismese. Pero se iso non gasta nada, home. Xa, pero ele anda obsesionado con reducir gastos, aumentar beneficios, cobrar aos morosos. Que non, xa vin a circular e pediume que prepare os avisos de embargo, Cuñado, teño que falar contigo. Agora, miro. Estamos ocupadísimos, Se é por acabar a quiniela, eu axúdoche. O señor Gutiérrez encargounos un asunto moi importante. Non tentes enganarme, cachaldras. Sabedes de sobra que Gorrínez nunca confiaría nada importante a 2 tarabelos como a vos. É certo, Peláez, podías inventar algo mellor, non? Outra vez discurre ti, Santos. En fin, que foi agora, cuñado? É que teño un peso moi grande, todo por aquí, e non logro botalo fora. Se necesitas un laxante, vai falar coa farmacéutica. Non é iso, home. A semana que ven é o concurso de empanadas. Sí, seino, xa empecé a prepararme hoxe. Ti tamén te vas presentar, cacatúa? Non, pero fíxenlle un furado novo ao cinto. Vou coller unha farta. Pois o limpio vaise presentar. E ainda por riba que lle brindei a miña axuda, todos pasaron dos meus méritos. É unha injustiza. Normal. Ti tamén crees que é unha injustiza? Non, home, o normal é que ninguén recoñeza os teus méritos, porque ti non sabes facer empanadas. Non me cambies de tema, furuncho. Cuñado, é un concurso de empanadas, non é a túa especialidade. Que queres que che diga, Insinúas que non son bona a cociña, furabolos. Non é iso. Digo que és un inútil en xeral. Estou rodeado de traidores, me cajo no mundo.
Pois vou conseguir que todos digades que son o mellor cociñeiro da vila. Sí, claro, cunha escopeta na man pode conseguilo calquera. É como se me lera o pensamento. Xa, porque o teu pensamento ten poucas letras, pero non paga a pena deprimirse polo concurso dun supermercado. Xa, pero o gañador leva un premio e a mí non me deixan nin presentarme. Un premio? Será un paquete de deterxente de 5 kilos ou un frasco de pementos asados. Seguro? Sí, a túa nai gañou ese concurso ano pasado e de premio deronlle unha lata de sardiñas en aceite. Deixa que Olimpia faga esas empanadas. Ela e outras parviñas como ela. Sí, e nós xa nos ocuparemos de comelas. Exactamente, cuñado. O mellor premio é papar as empanadas, non pasar a mañá cociñando e amasando. Iso. Santos, está vostede aquí. Sí. Que gran noticia. Sí que é noticia, porque o normal é que este no bar. A noticia é que imos estar no concurso de empanadas. Hai que ser ben parviños para pasar a mañá amasando como un condenado. Cala a boca, Maldreu. O Banco Moderno vai estar no concurso como patrocinador. Sí, este ano as latas de sardiñas pro gañador ímolas poñernos. Nada de latas de sardiñas. O Banco Moderno vai colaborar poñendo o premio especial. Xa. Que estará á altura do noso prestixio e da nosa xenerosidade. Pero que imos dar de premio? Un calendario? Un bolígrafo? Por suposto que non. Estou falando dun cruceiro. Un cruceiro? Sí. Encárguese vostede do asunto. Sí, claro, señor Gutiérrez Tomé. Xa sabe cal é a filosofía da casa. Nin tan caro que nos arruine, nin tan malo que parezamos uns perralleiros. Deixo nas miñas mans, señor Gutiérrez. Marcho. Deixe de perder o tempo falando con Barallocas. Por iso non se preocupe. Non só fala con Barallocas, tamén fala comigo. Ata logo, señor Gutiérrez. Un cruceiro. Como que non che faría ilusión ir a un cruceiro? Ir a un cruceiro non é ir ás cruzadas, nin facer un vía crucis, cuñado? Como cambiaron os tempos? Un cruceiro é unha viaxe de prazer en barco. Pois eu xa fixen un o ano pasado. Que non, home, ir aos caneiros ou as cíes non é facer un cruceiro. Ai, non. Non, os cruceiros fanse en barcos de luxo, con discoteca, piscina, casino, restaurante... Pois dito así non soa nada mal. Non, señor, imagina, cuñado, imagina as mariscadas no restaurante. E as tardes xogando ao tute. O ventiño do mar refrescándonos e nós rañando o bandullo ao sol antes de darnos un baño na piscina. Antes de que? O do baño non é obrigatorio, cuñado. Pois xa me está gustando a min iso do cruceiro. E a min. Santos, pódese saber que está facendo? Tomando unha caipiriña na piscina. Sí, señor director, facendo o que vostede me mandou, señor director. Ande lixeiro e resolva ese asunto do premio, que xa parece vostede máis parvo que... Que quen? Que xa me entende. Claro, señor Gutiérrez. Ala, cuñado. Busque un cruceiro bonito e barato. Sí, por suposto, señor Gutiérrez. Ou mellor, barato e bonito. O que vostede diga, señor Gutiérrez. Ala, cuñado, ala, ven. Ei, para, cuñado, para. Mira que cruzeiros. Imagina, un cruceiro polas illas do Pacífico, ou polas costas de Grecia e Turquía, ou polo Nilo, vendo as pirámides. Ai, que carallo, pero nada disto vai ser para nós. Non, vai ser para algunha marmota como Olimpia. Para que engañe o concurso das empanadas, pero nós non temos posibilidade ningunha de gañar. Queres dicir de gañar limpamente, sen facer trampas. Claro, ti é o peor cociñeiro do mundo. Un burro silvestre tería máis posibilidades que a ti. Daquela xa estamos de acordo. En que? En que podemos gañar facendo trampas. Miro, só pode participar un cociñeiro por cada bar. Está nas bases do concurso. Ai, cacarelo. Entón prefires deixarte o premio en bandexa, así, a Lurpia de Olimpia? Pois non sería mala idea. Pois sí, é unha idea horrible. Acouga, Miro, acouga. Imagina que Olimpia gaña ese concurso. Cal será o paso seguinte? Chamar as autoridades. Iso pode rematar peor que o Titanic. Non, quero dicir, con quen quererá Olimpia ir de viaxe? Con Richard Gere, seguro. Tolea por él. Non, quererá ir con alguén de aquí. Alguén a quen adora. Santiago Pemán. Quererá ir con nós, que para iso somos a súa familia.
É certo. É que mellor compañía para unha viaxe de luxo, dous tipos como a nós con clase. Pois iso, que gañe ela, todo solucionado. Un momento, miñoca. Que? Eses premios son sempre para dúas persoas. E ti, Olimpia, máis eu somos... En fin, máis de dúas persoas. Tranquilo, xa me ocupo diso. Vale. Pero fai que parece un accidente. Cuñado, en vez de eliminar unha viaxeira, podemos contratar un cruceiro para 3 persoas, non? Ti todo queres facer pola vía máis fácil. Sabes que che digo? Que? Ata logo. Serás animaliño. 40 céntimos, 41, 40... Outro simpático que botou un botón. Xa riredes no xuizo final, xa... Bos días, padre. Como está? Muller, pois xa que pregunta, algo preocupado. Ah, espero que non sexa nada grave. Non, nada que non se poida solucionar con un pouco de caridade cristiá, pero é que a verdade ando algo frouxo. Anda frouxo? Xa me parecía un pouco máis fraco. Ten que comer ben. Pase pola aldea que lle faga unha empanada. Outra empanada. Veña, colle unha carta. E agora vou adiviñar a carta que escolliches. É imposible, non poidaches ver? O 3 de ouros. Sí, como fixeches? Segredos de artista. Teño poderes. Olimpia, Paula, sabes facer maxia? Sí, eu tamén sei. Sí. Sí. Vou facer que desaparezas de aquí e que subas comigo a guardar a mochila e a lavar as mans agora mesmo. Alejo. Vale. Que xa é hora de xantar. Ata logo. Chao. Cuñado, traio a noticia que agardabas. Van poñer outra vez Son Goku? Non, falo do cruceiro, Burricán. Atopei unha oferta bárbara, 2 semanas para 3 persoas polo Mediterráneo. Mallorca, Córsega, Sardeña, Malta... Fantástico, vou facer a maleta. Moi ben, pero agarda, agarda. Que Olimpia vai gañar ese concurso de case seguro. Das súas empanadas están ricas ata as migallas. Pero, primeiro, témola que convencer para que nos leven ese cruceiro, non? Iso tamén está ben pensado, sí. Ajá, anda por aquí. Subiu arriba con Raqueliña, pero baixarán agora. Estupendo. En canto baixe hai que saber de que pé coxea. Ui, coxea pouco, Está rufa como un carballo. Digo saber se sabe do cruceiro, Burricán. Témola que interrogar con sutileza. Vale, miñoca, pero non creo que saiba nada do premio, Eu estive encalado como unha rumba. Como unha tumba. Iso. Pois unha vez que comprobemos se está informada do premio, o seguinte paso será darlle xabón. Entendo. Agarrámola entre os dous e facémoslle beber deterxente ata cacete levarnos. Cuñado, digo facerlle a rosca, dicirlle cousas bonitas. Dicirlle que? Pois esas cousas que se lles di ás mulleres para poñelas de bo humor. Claro. Como cando eu lle dicía a Balbina, mira que un día marcho da casa e non volvo nunca máis. E que contenta se poñía a coitada. Deixamiro, xa me encargo eu, Eu que fago? Pois ti calado, para non meter a zoca. Sempre me toca a parte máis delicada. A ver ese viste empanado para Raquel. E con patacas fritas. E ensalada. Hai que comer tamén a ensalada. Senta, que agora cho poño. Olimpia. Ui, pero que elegante estás hoxe, Que crees? Sí, é que a elegancia é como o bigote. Tes ou non tes. E ti tes. Teño bigote. Non, tes elegancia. Elegancia natural. Antonciño, andas outra vez en cartos? Non, muller, non. Oín por aí que ías participar no concurso. Queres probar as empanadas? Pero, Olimpia, ti pensas que eu son desas persoas interesadas que che fan a rosca para conseguir unha empanada? Unha empanada? Ti és capaz de calquera cousa por un cachiño así? Non. Este é capaz de vender a Raqueliña por un bocata de mortadela. Só quero que teña sorte, aínda que sei que non a necesitas. Non me digas. E para que quere máis sorte tendo a familia que ten? Cuñado, dixeches que ias estar calado. Olimpia, non a necesitas, porque és unha cociñeira formidable. Ui, vale o teu peso en ouro. E iso é moito ouro de Deus, Olimpia? Xa vos invitarei unha copiña de cava se gaño o premio. Sabes en que consiste ese premio? Pois non sei, este ano anda con moito misterio. Din que preparan unha sorpresa. Xa. Será unha copa como da señora Carme. Sabes que este ano patrocina o concurso Banco Moderno?
Entón, en vez dunha copa, será un calendario. Non, muller, eu conseguín un premio á altura da gañadora. Vai ser un cruceiro para 3 persoas, visigoda. Un cruceiro polo subterráneo. Polo subterráneo? Non, polo Mediterráneo. Un cruceiro? Sí, señor, genial, Pois xa podes pensar con quen queres ir. Se gañas, claro. Non hai nada que pensar, está clarísimo. Claro, con esas persoas queridas que traballan contigo. Por suposto, iremos as 3 figuras do suízo. Ai, así me gusta, as 3 figuras do suízo. Agora só falta gañar. Que che dixen, cuñado, esa viaxe, nosa. Mónica, se gaña o premio marchamos as 3 de cruceiro. Ti, Raquel e máis eu. Un cruceiro polo Mediterráneo. Sí, que guai. Nun barco con piscina. Sí. Prima, non dixeches que irían as 3 figuras do suízo? Sí, e aquí estamos, Mónica, Raquel e máis eu. Entón, as figuras do suízo non somos nós. As figuras como a vos están mellor nas fallas, xa sabe, con moito lume. Pero, Olimpia, eu conseguín esa viaxe. Non merezo ir ás illas do Mediterráneo. Vos merecedes todo. Sí, merecedes ir á fin do mundo e quedar ali. Vaya plan do grelo, mona. Esas lurpias van ir de cruceiro gracias a nós e nos imos quedar aquí fregando servizos. Non te preocupes, cuñado, isto non acaba así. Necesitamos un retoque na nosa estrategia. Sí, un retoque con soprete. Pero imos a outro lado porque eu ver estas pirañas ponme do fígado. Podemos ir ao parque. Non, mellor a un sitio onde nos dean de comer, pastrán. Veña. Chao. Adeus. Como vai ser ese cruceiro? Ui, será unha maravilla. Ímonos bañar na piscina, tomar o sol, bailar. Se cadra topamos un mozo guapo como en Titanic. Muller, pon outro exemplo. Moi rico arroz con leite, señora Carmen. Aquí vos traio o café. Graciñas. A ver se aprendes a facer o café, cuñado. Se non queredes nada máis, poulles dar de comer as galiñas, Moi ben. Pon aí. Que vergonza. Que pouco amor pola familia ten esa Olimpia. Tranquilo, miro, algo haberá que poidamos facer. Podo ir ao concurso e derrotala coas miñas artes de cociñeiro. Non, falo en serio. Nin que fose tan difícil que eu. Miro, é imposible que un fozón como a ti poida gañar. Como moito, poderías ir de pinche de Olimpia. Sí, penso pinchala ben pinchada. De pinche quere dicir de axudante. Xa entendo. Se vou de pinche e gaña, non poderá negarse a levarme na viaxe. E Mónica terá que quedar para atender o bar e eu poderei ir tamén. É un plan perfecto. Non estou seguro, pero podemos probar. Veña, a que esperamos? Pois ala. Ata logo, señora Carmen. Chao. Churras, churriñas, churras. Pi. Todas para atrás, que chega pas pallás. Hola, Pastri. Só traes 2 caixas. E logo? Pediramos 4. No problem, troncas. Teño aí fora no carriño, agora vou por elas. Esa empanada ten unha pinta caralluda. Primeiro as caixas, e logo xa comerás empanada. Vale, señorita Rottenmeier. O caso é que a clase obreira pase fame. Hola, querida prima. Estivemos falando de ti. Ai, que conversación tan interesante, non? Si, comentamos as túas posibilidades no concurso e creo eu que vas necesitar un axudante como é debido. Un axudante? Non preciso ninguén para facer unha empanada. Xa, pero ese necesita o consello dun profesional. Sí, pero señora Carmen non pode concursar, como gañou o ano pasado. Eu non falaba de miña nai. Mónica, ten que atender o bar. Xa, por iso vas necesitar un axudante de total confianza. Sí, alguén guapo, con bigote, mans de artista. Como? Queres que mire o concurso comigo? Comigo? Que? Tiña razón, cuñado, sí que se ve feliz, sí. Miro axudarme a facer empanadas, esta sí que é boa. Creo que non o ten moi claro, cuñado. Basta arrepentir, escolopendra. Nunca gañarás ti soa con esas empanadas tan noxentas que faz que non as comería ningún can. Habería que ser un cadabullo do grelo para comer esa galdrallada. Sí, a ver... Paso, a ver esa empanada. Ai, perdón, Olimpia. Ai, pois unha pinza co da empanada. Estás ben? Sí, non, debín romper un dedo ou 2. Xefe,
Faga algo, limpia esta ferida. Sí, podemos aproveitar e comer toda a empanada que nos pete. Será Valdreu. A ver a que leva a urxencias. Muller, non é para tanto. Non, é mellor que te vexo un médico, veña, que te levo eu. E agora que facemos? Pois... Nunca pensou en comportarse como unha persoa normal? Si, muller, empezas por aí e acabas traballando. Non comiches moito hoxe. Xa, tanta empanada quitoume o apetito. E logo dinos a nós que non comamos entre horas. É distinto. Foi case un traballo de asesor. Seguro. E a culler do café estaba aquí. Isto é cousa da señora Damasia, non? Paula... Seguro que non a tes ti. Seguro. Como que non? Se a tes... aquí. Tachán! Moi ben. Onde aprendiches a facer iso, Paula? Onde vai ser? No seu libro de ilusionismo. Ese que lea todas as horas en vez de estudar. Cala, piollo. Sempre é útil saber algo do asombroso mundo da maxia. O verdadeiramente asombroso sería verte estudar algún día. Traeme unha mazá, anda. Queres unha mazá? E como a queres? Das verdes ou das coloradiñas? Das verdes. ¡Tachán! Vaya, non estivo mal. Santos. Santo. Sí. Chamaron dunha axencia de viaxes. Tes que ir escoller uns camarotes ou algo así. Vale, xa falarei con eles. Ala, veña, hasta logo. Hasta logo. Boa tarde. Hola, padre. Hola, Antonciño, que? Como vai ese traballo? E vostede por aquí, padre? Pois nada, pasei para saudar. Sí, ben, logo xa marcho, Xa sabía eu que me esquecía de algo. Verás, este mes chegoume o recibo do crédito. Como sempre, non? Xa, pero é que estou un pouco apuradiño, Non o podo pagar. Tamén, como sempre. Pero tranquilo, padre. En serio? Sí, no banco xa contábamos con esa complicación e tomamos a medida oportuna. Que estupendo. Non ten nada de que preocuparse, padre. Que medida é exactamente? Chámase aviso de embargo, aquí ten. Por iso non ten nada de que preocuparse. A parroquia agora é do banco. Pero iso sería terrible. Pero ti non podes facer nada. Unha trampullada das túas. Eu faría o encantado, don Nicanor, pero o señor ve todo desde o ceo. Home, todo. É un falar. Seguro que se extravía la cartiña ata que me poño o día cos pagos. El saberá mirar por outro lado. Pero, padre... Non, mira, imos facer que... Guardamos a cartiña neste caixón e xa está. Xa, pero mellor nesto outro. Aquí é onde guardamos as peticións de donativos. E Gutiérrez non o abre nin tolo. Santa Rita saberá agradecer, Chantonciño. Que sexa a última vez, padre. Non pode andar sempre con estas trapalladas, Hola. Olimpia, que che dixeron en urxencias? Que foi? Tranquilos, non é nada. Foi só un golpiño. Se che parece pouco, podemos chamar outra vez a Paspallás. Non será necesario, Miriño. O malo é que non vou poder participar no concurso. Con isto así, non podo amasar, nin picar cebola, nin cortar, nin nada. Que mágoa, coa ilusión que che facía. Sí, ademais, para unha vez que dan un premio apetecible... É certo, hai que despedirse da viaxe. Ui, sí, éche unha pena. En fin, agora o único que me apetece é unha infusión. Pois medio impedida como estás, non sei como a vas preparar. Xa lla fago eu. Ti non te movas, Ala, como se isto fose un bar. E vostede tampouco se moleste. Antón, non o vas crer. Olimpia veu do hospital e trae a man vendada. O raro sería que lle vendasen a cabeza. Xa, pero así non vai poder participar no concurso. Pois xa sabe lo que tens que facer. Sí, penso pasar o día molándoa. Se eu non gaño, ela tampouco. Non, burricán, tes que ser o seu sustituto. Pero non dicías que era imposible que eu gañase, Mona. Que convencia para participares no seu lugar? Iso non é fácil ver hecho. Ten o 50% de posibilidades. E se lles mago a outra man, terei o 100%. Non, cuñado, manexa a situación con habilidade, xa sabes. Sobre todo diplomacia, Logo falamos. Iso está feito, miñoca. Será por diplomacia. Olimpia, é unha pena que non poidas participar no concurso, Sí, é unha publicidade importante probar que gaña. Pero podería sustituirte alguén e ir en representación do bar suizo. Sí, supoño.
E xa que miña nai gañou o ano pasado, está claro quen debe ir. E dígocho con toda a diplomacia do mundo, iso sí. Pero haberá que preparar concienzudamente esa persoa. Claro, claro. Antón, Olimpia aceptou que vaya eu ao concurso. Sí, ela resistíase. Pero xa sabes como son eu, cando se trata de usar a diplomacia. Agora teño que prepararme. Claro que estou seguro do que dixo. Agora vou poñer o meu uniforme de cociñeiro, para que vexa que sei tomar as cousas en serio. E de paso vou sacando o vallador. Ai, xa estou vendo. Nós nese cruceiro como marqueses. Ei! Que pasa? Que aquí hoxe non atende ninguén? Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Pero mira, ti, betanzos. de que vas disfrazado? É un uniforme de cociñeiro, pailán. Vou participar no concurso de empanadas. Calquera diría que vas invadir Irak. Dilo por este aire de triunfador. Digo porque se ve que non te importa o que pensa o resto do mundo. Anda, tráeme un zume á terraza. Repugnante do nabo. Va. Botaremos de máis pemento, Olimpia? Non, as proporcións son importantes. Pon o lume e que se vaya facendo con calma. Mentres preparamos a masa. Xa teño todo o necesario. Aceite, fariña e un ovo. Moi ben, la Berca. Pois agora aparta e deixa pasos profesionais. Pero mira, ti que faz así? Prepararme. Xa sei que son o favorito, pero non se hai que confiar. Creo que non me entendiches ben. Vai concursar Mónica. Como? Ti dixeches que me fose preparando. Claro, como a mancada e Mónica centrada no concurso, vas ter que traballar arreo no bar. Pero que ten esta tarántula que non teña eu? Quere dicir a parte de cerebro? Cerebro. Imos facer empanada de bonito, non sesos rebozados. Mónica sabe facer a masa, preparar a zaragallada, manexar o forno. Xa, deixando aparte eses detalliños sen importancia. Levo anos axudando a Olimpia na cociña mentres vostede rañaba o bandullo. Iso quererá dicir algo, non? Si, quere dicir que ti es parva. Miro, acabouse. Como que se acabou, Fana Cabrava? Mónica vai concursar en representación do suízo e vai no facer moi ben. Que, señor Pereira? Teño que cubrir unha instancia para que me sirva un zume. Perdoa, Tuto, agora mesmo vai. Veña, xa oíches. Isto é un abuso. Vou falar deste caso co señor alcalde. Fale, pero terá que esperar a que saia do hospital. Outro día probou a súa ensalada rusa, lembra? Con políticos tan rancorosos como vai progresar o país. Poñémonos coa masa. Penso botarlle un ovo, como facemos en Arzúa. Oh, ti mandas, é a túa empanada. Aquí tes, tiñoso. Cuñado, que elegante estás. Sí, es que discreto, Todo é inútil. A lagarta de Olimpia dei o meu posto a Mónica. Xa, pero si todo o plan foi a pique. Pois eu non me penso render, miñoca. E que pensas facer? Olimpia tivo un accidente, Mónica pode ter outro. A cociña é un lugar moi perigoso, con tantos coitelos. Non, miro, non creo que deixen concursar a psicópatas sanguinarios. Xa estamos discriminando. Pois aquí non di nada diso. Mira. Poderán participar no concurso todos os cociñeiros nacidos ou empreñados na vila. Déixame ver. Sí, todos os cociñeiros nacidos ou empadroados na vila. Se cadra temos esperanza, cuñado. Ti crees que Mónica está empadroada? Non creo. Ela é algo lercha, pero non ten mozo. Empadroada, non preñada. Aquí di que todos teñen que ser naturais da vila ou figurar no rexistro como residentes. Aínda podemos ter sorte. Ese toquiño de azafrán que lle deches vai sentar estupendamente. Cando estea lista hai que guardarlle un cacho a Raquel para a cea. Sí. Mónica, por curiosidade, ti non és daqui, verdade? Non, son de Arzúa. E en Arzúa, ademais de queixos, tamén sabemos facer empanadas. Xa, pero despois de tantos anos aquí, pouco de arzuana terá xa. Os de Arzúa somos de Arzúa ata a morte. Só nos falta xogar na Champions League. Polo demais, temos de todo. E estarás empadroada ali. Claro. Estás segura? Non vou estar. Oiches iso, cuñado? Sí. Ai, caíches, vampira. Onde caí? É tanta risa. Esta mi psico
Franco da Barralleira vai ter que retirarse do concurso. Sí, porque vos lo digades. Non, porque digas bases do concurso. De que falades, bandallos? Listo, para participar no concurso hai que estar empotrada. Empadroada. Iso. E Mónica acaba de recoñecer que está apoltronada en Arzúa. É certo iso? Paréceme que sí. Por sorte, queda un candidato honrado e traballador para representar o bar suizo. Outro máis. Me cajo no butano. A ver como nos desfacemos del. Falo de ti, Pastrán. Ah, claro. Eu vou defender o honor do bar suizo nese concurso. E penso gañar o cruceiro polo bar contemporáneo. Mediterráneo. Crees que debes mandar o concurso iso? Será mellor retirarse con dignidade. Retirarse? Niso nada. Agora que temos a vitoria ao alcance da man. Veña, a Olimpiada é unha oportunidade, Penso participar poñendo os 4 sentidos. Ou eran 7. Miriño, o teu entusiasmo é admirable, pero hai que aplicar o sentido común. Vos, cando non tedes argumentos, sempre sacade o sentido común. Vostede é o peor cociñeiro da historia. Esa é a realidade. Pois eu non penso deixar que a realidade e outras parvadas semellantes cambien as miñas decisións. Miro, non podo consentir que deixe a reputación do bar chea de bosta. Non penso botarlle bostas ás empanadas. E se lle boto será pouca. Veña, Olimpia, non sexas tan rabuda. Non é xusto. Eu só quero participar para mostrar todo o que levo dentro. Iso é malo. Cando se teñen tantos gases como a vostede, é malísimo. Sodes dúas gaiteiras, pero tranquilas, a todas as marajotas lles chega o seu São Martiño. Olimpia, deixa que participe no concurso. A ver, que mal pode facer, Queres que faga o ridículo en público? Se ti lle axudas, poderá defenderse dignamente. Mira que desgusto ten o pobre. Igual que aprendeu a atar os zapatos, pode aprender a facer empanadas, muller. Pode ser. Se non fose por un pequeno detalle, Freira non sabe atar os zapatos. Non sexades tan duras. Eu non son Miriño, non? Ai, creo que me vou arrepentir disto. Miro. Non me digas nada, que teño o corazón roto todo por aquí. Ti gañas. Podes participar no concurso. De verdade? Sí. Gracias, Olimpia, gracias. Cuidarei da reputación do bar suizo como da miña propia. E vou empezar agora mesmo. Onde vas? Comprar os ingredientes. É como un rapaz, pero mira que contento vai. Sí, pero non sabe facer empanadas. Que non? Claro que sí. Se Olimpia lle dá unhas clases, pode gañar ese concurso. Ademais, Miro ten moito talento para estas cousas. E moita inventiva. Este Miro que gracioso é. E logo que pasou? Está no quiosco, pedíndolle a Tuto unha bolsa así de gominolas. E di que son para facer unha empanada. Empanada de gominolas. A quen se lle ocorre? Levabas razón, Antón. Miro ten moita inventiva. Vai ser un traballo duro. Chama a señora Carme e a Mariana. Necesitaremos reforzos. Maña, Miriño, con maña. Xa, xo entendín. A última presada de fariña xa está. Viches, non é tan complicado. Ai, ves? Todo é a poñerse. Si, muller, eche ben fácil. Eu tamén a teño lista. A que está ideal. Pero, filliño, iso é unha porcallada. Muller, se dice así vai parecer que está mal feita. Levamos horas e non és capaz de facer unha masa que pareza normal. Está un pouco pálida porque aínda ten que cocer. Mamaiña, facemos outra. Vas ter que seguir as clases no bar. Eu teño que ir a atender a casa. Atender a casa. O que pasa é que vos non sabedes apreciar as miñas empanadas. Teñen un sabor profundo. Sí. Tanto que provocan perforacións no estómago. O caso é quitarme méritos. Home, o novo Arguiñano. Xa me falou tua nai dos teus éxitos. E a vostede que lle importa, padre? Importame. Vou ser presidente do xurado. E non quero morrer envelenado. Envelenado, di. Como se non tivese ningunha posibilidade de gañar. É certo, ten unha. Sí, que o resto dos concursantes morran atropelados por un trolebús. Home, pois... É un falar, Miro. Non, home, que vos axude Paula Barreiro.
E que sabe Paula de empanadas, Nada, pero pode facer un dos seus trucos e, cambiar a empanada de Miro por unha comestible. Trucos, que trucos, Ai, non o sabíades. A Paula dáselle moi ben iso da prestidigitación. Que vergonza. Xe dicía eu que vistía moi descarada. E o pai sabio. Miriño, prestidigitación, maxia, facer aparecer e desaparecer cousas. Que é o que eu necesitaría facer coas débedas da parroquia, Antonciño. Sí, vale, padre, vale. Non me dea máis a lata que xa fixen bastante por vostede. Non podo ter unha carta de embargo escondida para sempre. Faino por Santa Rita, Vale, padre. Oiches iso? Aí pode estar a solución. Maxia, cuñado. Ti tamén queres facerme desaparecer, Valdreu? Escoita. Paula, podes pasar pola miña casa? Ajá. Sí, teño un traballiño para ti. Moi ben, Pauliña, gracias. Ata logo. Andando, cuñado. Home, padre, que? Como van os preparativos do concurso? Ui, falei hoxe cos organizadores e xa se inscribiron os mellores cociñeiros da comarca. Ui, os membros do xurado ímolo pasar de morte. Home, de morte pode ser. Tamén se apuntou Miro Pereira. Vaya, terei que ir ver o meu notario. E logo vas impugnar o concurso? Non. Vou facer testamento. Non será para tanto, home. Ata logo. Ata logo. Verás, Pauliña, díxonos un paxariño... Un paxariño negro. Sí, díxonos que eras moi boa como ilusionista. Pensionista a súa idade? Estes rapaces de agora, con tal de non traballar. Ilusionista, miro, son os que fan xogos con naipes, sacan moedas das orellas... Sí, a verdade estou practicando moito. Pois se queres ensayar, aquí tes a Miro. Por que non lle fas un truco? Vale. Tes un billete de 50 euros? De 50 euros? Sí. A ver, toma. Moi bo truco, nena, picaches como un parviño. Non, cuñado, o truco ven agora, Nada por aquí, nada por alá. Un toquiño máxico. Este billete, que é un primor, cambia o seu valor. Tachán! Me cajo no mundo. Eche ben certo que os cartos non duran nadiña. Sí, señor, fantástico, Pauliña. Ti poderías facer algo parecido con cousas que non fosen un billete? Supoño. Moi ben. Paula, sabes que se está a preparar un concurso de empanadas? Sí, meu pai é parte do xurado. Sí. Miro, vai concursar, pero todo o mundo fai burla del. Pobre, mira que cariña ten, non? Sí. Cara de parvo, como sempre, non? Bastante desgraza ten con iso. Por iso eu quería que lle deses apoio moral. Queres que vaya vestida de animadora ao concurso? Non, falo dunha axuda máis directa. Antón... Tesnos que axudar a dar o cambiazo no concurso, Pero eu non podo cambiar unha empanada pola outra. Eu traballo con reloxos, cartos, naipes, cousas pequenas, non empanadas de 3 kilos. Xa, pero Paula, non me entendiches. Ti non podes cambiar empanadas, pero podes cambiar os votos. Recordas como recolleron os votos no concurso do ano pasado? Sí, alguén pasaba polas mesas dos xurados, recollía os votos e metíaos nunha bolsiña. Exactamente, pois nos fabricaremos papeletas co nome de Miro. Non será difícil para unha artista como a ti darlles o cambiazo sobre a marcha. Ti colles o voto do xurado, faz un número deses que faz tamén e dis o voto deste larpeiro vai para dentro do caldeiro. E o voto que meto na bolsa non é o que me deu o xurado, é o que fixeches ti co nome de Miro, non? Culicua, é fácil, non? En teoría sí, pero na miña manga só podo meter 2 votos. Se son máis, temos un problema. Esta xuventude non serve nin para delincuente. Con levar un bolsiño pequeno como ese, arranxado, muller. Aí tes onde esconder as papeletas. Claro, cuñado, xa está, o éxito está asegurado, Paula? Entón queres dicir que non vou gañar polas miñas artes de cociñeiro senón por unha atrapallada sucia e ruín? Exactamente. Menos mal, porque eu teño unha reputación. Claro. Un momento. Aínda non dixen que sí. Que gaño eu con todo isto? O prazer de axudar os teus veciños, Pauliña. Disto e desa carta tallada. Eu quero a miña parte. Moi ben. Se nos axudas, damosche un billete para facer un cruceiro por las illas do Mediterráneo. Un cruceiro? Sí. En serio? Que? Ti toleaches, primate? Cuñado, é un cruceiro para 3 persoas e Pauliña vai gañar a súa praza. Que sorte tes, mainanta. Trato feito. Vale,
pero temos que conseguir que me deixen recoller os votos. Deixo da miña man. Eu falo con Gutiérrez e chámote para confirmalo todo. E recorda o prezo. Eu vou ir nese cruceiro. Xa. Non me vayas a enganar, que sempre peco de inxenua. Ata Ata logo. Ei. Que pasa? Os 50 euros, señorita inxenua. Foi un despiste. Moi ben. Cuñado, eu tamén marcho, que o xefe estará preguntando por min, Eu no meu chollo, entro e saio cando me peta. Como xefe sempre está nas berzas. E que o xefe esti pasmón. Se dicía eu que era moito tempo sen coincidir. Pasandas. Señor Gutiérrez, xa arranxei o do premio. Un cruceiro maravilloso, Non gastaría moito, non? Non, o estrictamente necesario, señor Gutiérrez. Así me gusta. E tiven unha idea. En vez de recoller o premio un empregado calquera, quedaría moito mellor se o fixese unha moza guapa con maneiras de artista. Vai, así que ten unha amiga por aí, Non. Estiven pensando en Paula, a filla de Barreiro. Saería gratis. Gratis? Vai, vexo que vai collendo vostede a filosofía da empresa, Santos. Non era sen tempo. E deixe sobre a miña mesa o premio para darlle ao gañador un día destes. A orde, señor Gutiérrez. E non me descoide o cobro de morosos. Claro. Seguinte paso. Paula, vase la encargada de recoller os votos. Sí, xa podes ensaiar, Quero ver moita axilidade neses dedos. Vale. Isto marcha. Home, Santos, que contento te vexo. E por que non o vou estar, Peláez? Brilla o sol, cantan os paxaros. E conseguín unha oferta estupenda para o cruceiro. Pensei que non querías oír falar do concurso. Pero, Peláez, eu desvívome por esta empresa. Vou deixar isto na mesa de Gutiérrez. Nin que fose para el o cruceiro. Aí quedades. Pero tranquilos, non ides tardar en volver comigo. Arroz con chícharos, patacas novas. Cuñado, boas novas. Paula vai recoller os votos do concurso. Nada pode impedir o teu éxito. Seguro. Aínda que prepare a peor empanada do mundo, Paula fará o seu truco, cambiará os votos e ti será o gañador. Así da gusto. Por fin un concurso con garantías. Vou ser o rei das empanadas. Sí, señor. En uns días a navegar polas illas do Mediterráneo. Ai, que ganas teño de pasar por Albacete. Non, Albacete non é unha illa do Mediterráneo. Pois que apoñan, que para iso imos nun barco de ricos. Isto hai que celebrarlo. Mónica, ponnos aí un albariño, ala. Ese dispendio? A ocasión me non merece. Non todos os días sobe ao trono un rei das empanadas. E non estaredes vendendo a pel do oso antes de cazalo? A quen lle chama oso esta lercha? É unha metáfora, home. Sí, é unha metáfora e unha lerchona. Que, miriño? Preparado para seguir practicando? Coitadiña. O que pasa é que ti segues un método moi anticuado. E logo? E logo? Eu sou un cociñeiro moderno, muller. Non un deses mexiricas que non poden facer empanada de vieiras se non teñen vieiras. Antón, dille algo. Muller, Miro sabe o que fai. Algún día tiña que botar a voar, non? Claro, con tantos pasearos na cabeza. Miro, non podes facer unha das túas galdralladas no concurso. Con que especialidade pensa deleitar o xurado o chef Pereira? Unha invención miña, será unha sorpresa. Sendo invención súa, non creo que en urxencia se sorprendan de nada. Dime a verdade, Antón, todo isto é unha broma, non? Xa verás, prima. O resultado vai vos deixar coa boca aberta. Pero se non sequera sabe facer a masa. Como esperas que gañe? Por arte de maxia? Algo así. Ala, cuñado. A empanada de chocos debe estar boísima, porque os xurados non deixaron nadiña, Moi ben. Que pasa coa miña empanada? Por que ninguén a proba? Pois será para non estragar a súa maravillosa presentación. Ai, xa non podo máis. Que saque ten vostede, padre? Sí, pero que conste que non o fago por gula, O que pasa é que son un xurado concientudo e rigoroso. Esta demais é un asunto moi serio, verdade? Coman. Para que logo a xente fale mal do banco. Vai sendo hora de comenzar a votación, non? Pois proceda, por favor.
Atención, por favor. Membros do xurado, entreguen os seus votos á nosa xentil secretaria. Cando me van dar o premio, miñoca? Acouga, miro, hai que deixar que Paula faga o seu traballo. Este voto tan larpeiro vou no meter no caldeiro. Que filla tan simpática tes. E o voto de don Nicanor penso guardar con moito amor. E o mesmo farei co do señor director. Espero que esa cupletista faga ben o que ten que facer. Ou pensas que podo gañar sen trampa? Non penso responder a esa pregunta, cuñado. Moi contentos vexo eses dous. Espero que non acaben chorando. Eu, con tal de que non acabemos chorando os demais, xa me conformo. Empanadas, moi boas empanadas. Eu non pui... Ah, gracias, neniña. Ben, estimados amigos, imos co reconto. Alixei de reverencio, que non é o único premio que teño que recoller. Disimula, cuñado, temos que facer como se o resultado fose unha sorpresa. Pereira, nunca che dixeron que das latas de berberechos só se aproveitaba o de dentro? Así teñen máis ferro, como as lentellas, alfabarda. Nin caso, o que importa é a opinión do xurado. O 3, o 3. O 3... O 3... Ben, donas e cabaleiros, o gañador do concurso de empanadas é... Miro Pereira. Como vai ser? Pero si es contento. Cóntame, 1, 2, 3, son todos É que xa os contamos varias veces. Non queda máis remedio que declarar o vencedor. Xa está. Vete ese premio e venesте do picar. E aquí tes. E que pasa co cruceiro? Diso xa falaré. Cuídate, chao, fillos. Aquí tedes o xornal. Vos veredes o queredes ler. A ver, polémica no concurso de empanadas. Miro Pereira do Bar Suizo proclamado gañador entre as queixas do resto de concursantes e de todo o público. Escándalo, bochorno, inexplicable decisión. Despáchanse a gusto. Queríades publicidade? Pois o concurso de empanadas nunca deu tanto que falar. Pero como é posible que gañase ese pelandrán? A súa empanada non había que na comese. Ninguén se atreveu nin a probala. Por iso non se entende. Será que as empanadas de Pereira son como os programas do corazón? A xente veos, pero ninguén os recoñece. Hola, onde está o noso campeón? Arriba, ofrecendo os seus servizos ao presidente do goberno. Non exagere, seguro que Miro asume a victoria humildemente, coa modestia de sempre. Tararí, tarará, tararí, tarará. Atención, xentalla. Chega o rei das empanadas. Todo o mundo en pé. Pereira, Pereira, viva Pereira. Pereira, Sí, é a viva imaxe da modestia. Pareceme a min ou por esta banda cheira en vexa que alcatrea. Deberíades estar agradecidas, sen el non teríades toda esta publicidade. Teño chollo. Os meus respetos, maxestade. Pereira, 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 Pereira. Isto sí que foi unha sorpresa, E vostede, padre, xa podía explicarnos que pasou aí, Con moito gusto, Tutiño. Pero agora non podo que teño chollo. Eu tamén escoitaría a historia encantada, pero teño que ir á aldea por unha cousa que deixei ali onte. Espera, Pauliña, que che vai gustar. O de onte sí que era un misterio e non os do Santo Rosario, Era, xa non é? A señora Carme acaba de deixarme isto na parroquia. Un bolso. Sí, un bolso que alguén deixou na casa da aldea onte e que abrimos para ver de quen era e poder devolverllo. E resultou que tiña toda a verdade. Toda a verdade? Toda. Non crea, padre, parece que é auténtico, pero realmente é unha desas imitacións baratas, made in China. Xa, pero non creo que sexa nin a metade de falso que a súa propietaria, porque dentro
estaban os verdadeiros votos do xurado. Que nos metería aí? Ai, quen? Voucho dicir, Pauliña. Pois unha trapalleira, unha lurpia, unha cómplice impresentable de dous delincuentes. É increíble, alguén cambiou os votos do xurado por outros a favor de Pereira. Sí, alguén cos dedos moi rápidos. Viches como rabiaba Mónica, cuñado. Botaba lume polos ollos. Vexo vos moi felices, Ah, claro, padre, que un triunfo así é para estar contentos. Non imos marchar de cruceiro chorando. Claro, e ademais, sobre todo cando a victoria é tan merecida. Ai, o que teña dúbidas, que conte os votos. Pero como se pode ser tan bruto, tan trampulleiro? Un momento, de que fala? Falo disto. Papeliños, os curas sempre igual, con papeliños. Fixestes que Paula cambiase os votos do xurado, non si? Voullelo contar a organización para que vos saquen o premio, o trofeo, todo. Non, o trofeo non. Fai algo, miñoca. Que queres que fagase esta cacabainas? Meteu a zoca ata o fondo. Deixar ali o bolso, pero Paula... As actrices ás veces somos algo despistadas. Vos meter unha denuncia que non vos salva nin o arcebispo. Pero, padre, nós o único que fixemos foi poñerlle un pouco de maxia á vida. Xa. Ides vos ter que meter debaixo das pedras, tarabelos. Non, calma, padre, se o fai acabará perdendo o bar suizo e Olimpia non merece unha publicidade tan negativa, non. Non, claro. Pero o amor pola verdade é o primeiro. Por suposto, padre, o amor pola verdade é o primeiro. Que dis, Valdrén? Claro, cuñado, diante dun home tan recto e tan honrado, acabo de darme conta dos errados que andabamos. Un fallo que pode. E vou seguir o seu exemplo, don Nicanor. Agora mesmo chamo a Gutiérrez e informo de certa orde de embargo que está agochada no meu despacho. Que? Queres que me embarguen? Pero non somos amigos, claro, Antón. Que somos amigos, padre, pero o amor pola verdade é o primeiro. Non se preocupe. Si, Banco Moderno. Hola, Puri, son Antón. Pásame con Gutiérrez. Non, home, non colga. Non tomes pola tremenda, Antonciño, que a verdade tamén pode ser amada sen ostentacións. Vexo que empezamos a entendernos, padre. Ademais, toda a idea foi súa, non? Tiña. Sí, vostede foi quen dixo que Paula podía facer un truco. Era de broma. Ai, de broma. Tuto estaba diante. Sí, Tuto pode corroboralo todo. Que falades de min? Tuto pode dicirse a Pedro Barreiro que a idea foi súa, don Nicanor. Que idea? Que a do concurso de panxoliñas no Nadal. Sí, mellor non molestar a meu pai. Anda tan ocupado. Sí. Pois nada, xa está todo claro. Dá gusto entenderse cos teus semellantes. Ala, padre. Hola. Ninguén me vai sacar da cabeza que estes dous fixeron algunha trampiña. De trampiña nada. Unha mangancha como unha catedral. A vostede non lle sorprendeu que Pereira ganase o premio? Sí, pero o máis sorprendente foi que gañou con total limpeza, Pois por aí din que houve algo raro. Raro? Foi todo honradísimo, limpísimo, como a auga da fonte. O que pasa é que sempre hai algún revirado que fala mal da xente. Lerias, calumnias. Seguro? Segurísimo. Ademais, se houvese algo irregular, eu sería o primeiro en denuncialo. Iso sí, claro, era o portavoz do xurado. Perdón. O bolso. Non nos faz ningún truco. Non, hoxe teño unha empanada. Vostede que facía co bolso de Paula, padre? Será que andan prestándose roupa? Sí, algo así. A la Raqueliña imos. Non quero un cafeiño? Non, que me pon nervioso. Se cadra o padre ten razón e Santa Rita acaba castigándonos por mal pensadas. Castigarnos máis aínda? Como máis aínda? Campións, oe, oe, oe. Paréceche pouco castigo ter que aturar estes dous. Mónica, ponnos un chocolate con churros para celebrar o impresionante éxito de Miro Pereira. Sí, ainda por riba veñen da la lata. Se o prefires, douche unhas clases de cociña. Non te preocupes, pronto nos vas perder de vista en canto Gutiérrez nos dé as pasaxes do cruceiro. Sí, nos a tomar o sol, mentres ti és con la pendra de Olimpia, apodrecedes co envexa. Ala, xerra grande de chocolate con moitos churros. Moitos churros. Bos días, Santos e compañía. Señor Gutiérrez, que feliz coincidencia, De coincidencia nada. Veño para facerlle entrega do premio a este elemento. Pensei que organizaría un acto solemne. Ese era o plan. Pero imos facer algo máis discreto en atención ás circunstancias excepcionais. Que circunstancias? Vostede nunca se mirou nun espello.
Home, eu non son excepcional. Deixémolo en simple fenómeno. O importante é recibir o premio, o cruceiro. Por certo, Santos, vostede o mesmo inútil de sempre. Xa vin que nunca entende nada. Para que raio comprou uns billetes de barco? Home, un cruceiro en barco, non? Cando eu falaba de cruceiro, falaba de algo máis axeitado ás nosas tradicións. Pero que tradicións? É, para min, un honor, facerlle entrega deste premio... Ara, tamén. E o cruceiro? Está aí dentro, aproveite. Moi ben. Pero isto que? Un cruceiro de artesanía. Como? Isto non ten nin percina, nin discoteca. Olimpia, acompaño no sentimento. Pero... Ese é o vosso cruceiro. Estou que morro coa envexa. Ui, que carallo, tanto traballo para esta trancallada, Este é o cruceiro que me prometiches? Non, cuñado, este é o cruceiro que ti gañaches. Ai, sí, é quen dixo, imos ir de vacacións nun barco con percina. Non discutades, que xa está aquí o chocolate. Se soubeses facer empanadas non estaríamos aquí con isto, mona. Eu son unha rei dos empanadas, carracha. Ti és un pastrán, sempre fuches un pastrán, és un pastrán e serás un pastrán, vale? Algúns nin gañando son felices. Querías navegar? Pois vas navegar de carallo. Chocolate pero aquí, cuñado. Vaste poñer máis moreno que na percina do barco. Para quieto, mona, que coño? Así que de cruceiro. E tira que te ris, pixiñas. A por él, cuñado.